O Concello de Vilagarcía e a Asociación Mesa das Verbas poñen en valor a poesía en galego e a figura da poeta Xaquina Trillo co seu concurso de poesía. Ambas entidades presentaron a segunda edición deste certame que estará destinado aos nenos e nenas de bacharelato de toda Galicia. Esta idea colaborativa de entidades públicas, entidades privadas con un ánimo de lucro ningún, simplemente o fomento da literatura, o fomento da escritura na nosa lingua galega e o fomento da cultura e da poesía, pois ese é un dos nosos fins. Os tres primeiros recibirán numerosos premios, unha axuda económica, outra en vales compra, un diploma e outros agasallos. Ademais, os seus poemas serán publicados en diferentes plataformas e revistas. Van ser publicados inmediatamente cando se sepa o fallo do xurado no blog da asociación, na web do Centro Comercial Arousa, si cabe va a haber a noticia tamén na web do Concello. Logo vaise publicar inmediatamente nun boletín, que temos un boletín interno medulio que se vai a facer unha edición especial igual que o ano pasado, e nese boletín xa se van a publicar os poemas e se van a distribuir os boletíns, pensemos que estén a piques, se vai a distribuir ese boletín cos poemas premiados o día de entrega de premios. O Concello colabora con este concurso que tivo unha gran acollida o ano pasado con 26 poemas presentados. E foi unha alegría que realmente tuvera o seu público, que os nenos ademais premiados, a verdad que foi moi motivador para eles, nos chegou moi boas sensacións, que para eles expresarse desta forma é unha saída que lles aporta moitísimo, e ademais ten esta repercusión pública e ten unha visibilidade que normalmente non a ten, mellor que mellor. Os interesados en participar poden enviar os seus poemas ata o 30 de novembro. O punto de recollida é o Centro Comercial Arousa. Os que queiran participar poden depositar ali os seus poemas ou enviálos por correo postal. Todo será de forma anónima e os gañadores se coñecerán a principios do vindeiro ano.